Tenho aquí unha gaita de pallón que fixen basándome nos modelos que facían antigamente os nenos en cana ou en sabugueiro. É dicir, é unha gaita que leva unha lingüeta sinxela, leva un pallón e é de sección cilíndrica. Leva aquí estos taponciños porque se pode alternar entre unha sensible e unha subtónica. Ou sea, para poder variar entre unha escala antiga e unha escala moderna. E neste caso, fixemos esta gaita con dous bordóns, un bordón que afina na tónica e un bordón que afina na quinta. Entón, pois, con esta gaita que está afinada en re, porque xa fixéramos un modelo en do e un modelo en si bemol, perdón, en mi bemol, pois vou vos tocar unha peza desas que tocaba Manuel Villanueva, unha das súas alboradas, porque coa gaita esta podese tocar en calquera dixitación, aberto ou en calquera dixitación de pechado. Vamos a ver.